Eu son Gustavo Adolfo Garrido, da Fundación Carlos Casares, asesor da Comisión Executiva. Estamos, bueno, encantados de estar aquí neste ciclo de conferencias e o meu propósito é dar información, introducir, facer algunha circunstancia alrededor de esta exposición que considerou que era factible introducir unha parte considerable, unha parte sensible da colección de principiños de Carlos Casares no total da exposición. Carlos Casares ten dito que el non tiña a paixón dos coleccionistas agás cos trens en miniatura, que el adoraba por ser obxectos extravagantes. Non tiña, por suposto, a mesma paixón, dicía, que a que despregan os coleccionistas de libros de cartón, froitas de plástico, caramelos de cristal, etc. Nin, por suposto, tiña esa idolatría desconcertante de algúns coleccionistas de autógrafos, como aqueles rapaces que a saída dun acto protagonizado polo noso Premio Nobel Camilo José Cela, acompañado do banqueiro daquela Mario Conde, abalanzáronse sobre eles coas libretas na man, dous rapaces, Camilo José Cela solícito cando botou a man para coller o bolígrafo e firmarlles na libreta, quedouse un pouco de pedra porque os rapaces dixeron: No, queremos a de Mario Conde". E levaron a de Mario Conde. Casares non se consideraba un coleccionista usual, non lle gustaban estas arbitrariedades, quería evitar, el era un home que moi introvertido, aínda que a veces non parecía, pero era un home introvertido e con un sentido do ridículo bastante grande. Non se consideraba un coleccionista usual e non quería verse como un típico recadador de obxectos míticos, aínda que debeu recoñecer que de pequeno coleccionara tamén cromos de Gaínza e de Zarra, famosos futbolistas. El mesmo, a propósito dos coleccionistas e das coleccións, ten escrito cousas en clave de humor. Por exemplo, nunha marxe de 1996 trae a colación o célebre caranguexo de San Francisco Xavier, que, como sabedes, lle recuperaba unha pequena cruz que lle caera ao mar. Traeno a colación para salientar este tipo de extravagancias ou exageracións tan queridas dos apaixonados que el coñecera de todo tipo. Había un coleccionista que decía ter un resto de balea de Xonás. Outro coñeceu que decía que tiña un rizo de María Antonieta, outro incluso que aún presumía de ter na casa cordas da arpa de Nerón. Isto todo que estou relatando está contado por Carlos Casares na colección de A Marxe. Non obstante, todo apunta que Carlos Casares era máis coleccionista do que pretendía ser. Na súa biblioteca figura un raro e valioso exemplar de colección. Trátase de un facsímil do Ulises de James Joyce, numerado como 257, entre outras maravillas literarias. No seu legado, que custodia a fundación que leva o seu nome, figura unha boa cantidade de máquinas de cámaras fotográficas de todas as épocas e tamaños, tamén un par de maquetas e unha colección de trens, das que logo falaremos, con vías, casiñas, persoal, todo en variados calibres. Por non falar do máis de centenar de exemplares do Principiño, en innumerables linguas do mundo, que o que hoxe nos trae aquí é que a Fundación non se cansa de circular por onde llo piden, baixo o título O Principiño alrededor do mundo, a colección de Carlos Casares. Pero Casares foi sobre todo un coleccionista de historias e de momentos, como é doado comprobar na súa obra e na súa biografía. Por iso gustaríame entrar por un momento nesta esfera da vida do escritor antes de continuar, porque estou seguro que resultará enriquecedor. Teño poucas diapositivas, son simplemente para contextualizar un pouco. Esta gústame moito porque dá unha idea do Carlos multifacético. Carlos Casares foi, como sabedes, multifacético e isto representa un contacto de fotografías que sacaban intentando facerse o escritor. Digo que vamos a entrar un pouco na biografía de Casares. Son datos sobradamente coñecidos que Carlos Casares naceu en Ourense en agosto do ano 41 e que faleceu en Vigo en marzo de 2002. Foi profesor en Ourense, en Viana do Bolo, en Cangas e en Vigo. Foi director xeral de Galaxia, presidente do Consello da Cultura Galega, do PEN Club, etc., etc., parlamentario na primeira legislatura do Parlamento Galego,. Do ano 82 ao 85, etc. Ademais dunha dúcia de páxinas de poesía, un xénero que Casares comezou practicando pero que pronto abandonou, a súa obra publicada reúne algo máis de 10.000 páxinas, que se reparten entre narrativa, ensaio, edicións críticas, traducións de textos foráneos, guías de viaxe, xornalismo literario e textos varios. Só o xornalismo literario, publicado pola editorial Galaxia, ocupa 2.500 páxinas en sete volumes e recolle as columnas de Amarxe aparecidas diariamente en La Voz de Galicia entre 1992 e 1998. Amarxe comezou a publicarse en La Voz de Galicia en 1987, non con carácter diario, sino con carácter primeiro quincenal, semanal, esporádico. Antes, desde 1975, Casares publicaba tamén no mesmo xornal A Ledicia de Ler, que era unha sección de crítica literaria e opinión cultural con periodicidade diversa que non rematou ata 1992, é dicir, que houve un momento en que se solaparon a Marxe e a Ledicia de Ler. É dicir, que se estivesen publicados os textos de A Ledicia de Ler e os que restan de publicarse de Amarxe, ocuparían outras 1.500 páxinas máis aproximadamente cinco volumes como os que está utilizando Galaxia. Estes datos explican o feito, por outra parte sabido e comentado, de que a popularidade veulle a Casares máis do éxito das súas colaboracións en prensa que das súas novelas, contos ou ensaios. O éxito no eido puramente literario e académico, que sí que o tivo e o tivo grande, resultou ser moi inferior ao que lle brindou a palestra periodística e institucional. Casares tiña un programa tamén no eido literario. Casares escribiu A Galiña Azul, publicada por Galaxia no 69, e As laranxas máis laranxas de todas as laranxas, publicado no 73, que foi premio de teatro infantil O Facho, escribiunos de maneira circunstancial, porque chegara á conclusión de que aos nenos o que lles gustaba de verdade daquela non eran as fantasías construídas a partir dunha realidade de fadas, de castelos e de brumas, senón unha fantasía do real. Cito as propias palabras de Casares. E como non había este tipo de textos en galego, decidiu escribilos, contribuindo así á solución dunha parte do problema do teatro galego daquela, a única parte que estaba da súa man. Este comportamento de buscar as carencias e resolvelas estará presente na evolución da súa creación literaria, e non só literaria, pero aquí é o que nos interesa. Veremos como os demais títulos saídos da man do escritor, maiormente as novelas, obedecen ao proxecto de ir enchendo os valeiros para contribuir a normalizar a literatura galega. Infelizmente, a súa prematura morte privounos de coñecer novas aportacións, seguramente dunha natureza moi distinta á da publicada ata o momento. Cal era ese esquema, ese programa literario? A obra de Casares, sexa novela ou conto, vaise creando como resposta a unha serie de interrogantes que se vai plantexando o autor ao longo da súa vida. Na miña opinión, esa superación de obstáculos, ou quizá, mellor dito, de valeiros ou ocos que vai identificando na literatura galega, é que el decide encher ou contribuir a encher. Con este esquema comprendemos mellor a sucesión das súas obras. Por exemplo, a colección de relatos Vento Ferido, do ano 67, é o impulso do inicio. Están escritos baixo a influencia da narrativa italiana contemporánea, como el mesmo recoñeceu. Daquela, obviamente. Cambio en tres é do ano 69 e representa o intento de innovación sobre a experiencia narrativa galega da xeración Nós. A Galiña Azul e as Laranxas, como xa vimos, enchen un valeiro na literatura infantil contemporánea ao cambiar de paradigma de tema para os rapaces. Xoguetes para un tempo prohibido, do ano 75, que temporalmente marca o tránsito á vida laboral e a responsabilidade de adulto, responde á introdución de técnicas modernas como o monólogo interior, entre outros, e o uso dun galego claro, entendible, a través dunha lingua depurada en xebrismos e castelanismos, como el ten subliñado tamén. O humor erudito dos relatos Os escuros soños de Clio, do ano 79, etc. E por fin, Ilustrísima, publicada por Galaxia no ano 81, que periclita, dá por superada e pecha toda a etapa anterior mediante un drástico cambio temático. A religión, ou si queremos o sentimento religioso, está presente na obra e na vida de Casares en diversos graus co paso do tempo, directa ou indirectamente, porque foi algo que ven da súa adolescencia. Non esquezamos que o neno Casares ía para cura, por iso estivo no seminario menor. Pero decidiu abandonar tal seminario cumpridos os 15 anos, cun severo disgusto da súa nai, a quen adoraba, por outra parte. Non é extraño que este sentido religioso, matizado polo choque entre a experiencia do seminario, tantas veces contada en A marxe, e a súa vivencia persoal, embutida dun significado social cada vez máis forte, o acompañe na súa andaina universitaria, como veremos máis adiante. Pero en Ilustrísima, ese é o tema central, a religión, o cristianismo. El di: "Ilustrísima é unha defensa dos valores cristiáns, a bondade acompañada da intelixencia e da tolerancia, que encarna o bispo protagonista. O meu bispo de Ilustrísima é un home que valora as cousas terreas con fe profunda". A novela Ilustrísima marca a todas luces a entrada de Carlos Casares no que el definía como a segunda fase do escritor, momento no que todo escritor se libera do autobiográfico para deixalo nun segundo plano, permanecendo como un ruido de fondo, pero comeza a escribir sobre o imaginado, que, segundo as propias palabras de Casares, non é o fantástico. A literatura, di, non pode basearse na narración da propia vida. Fora dos escritos de carácter ensaístico e académico, o tema relixioso mírase, alén Ilustrísima, nas tres novelas restantes en un dos contos máis significativos, ben sexa como un rexistro humorístico ou ben cun rexistro tráxico. Por exemplo, Os mortos daquel verán, do ano 87, está presente o tema relixioso nalgúns dos lances máis divertidos. En O galo de Antioquía, do ano 94, está en forma da intransixencia relixiosa. En Deus sentado nun sillón azul, do ano 96, o protagonista é un meapilas, estricto senso. E a novela póstuma O sol do verán, de 2002, o leitmotiv é un incesto. Cabe preguntarse se esta constante do tema relixioso, ás veces tan notoria, máis que demostrar unha querencia do autor, é simplemente un recurso necesario cando se pretende escribir sobre unha época marcada pola presenza contundente da Igrexa Católica, como foi o caso da Galicia e da España anterior a 1975. Esta presencia relixiosa tamén é paralela ou axuda ou dá sentido ao seu activismo político. Así vemos que durante a época de estudante de bacharelato en aquel Ourense tranquilo, Casares, como sabedes, participaba na famosa tertulia do Hotel Parque arredor de Vicente Risco. Paralelamente, na Casa Sacerdotal da cidade das Burgas impartíanse uns seminarios de formación política a cargo de membros do Frente de Liberación Popular, máis coñecido polo seu sonoro acrónimo FLP ou Felipe. Alí formábanse os asistentes, como ten referido Casares en varias ocasións, en materias como espírito crítico, actitudes democráticas, nocións de economía, etc. De maneira que Casares chega á Universidade de Santiago integrado nunha corrente de catolicismo aperturista de base cultural, animada polos aires que se respiraban en torno ao Concilio Vaticano II, que, como sabedes, levou tempo, 1962 a 1966, e levou dous papas. No seu caso, cun perfil político indubidablemente galeguista, tinguido de castrismo e cun algo de marxismo europeo. Unha mistura que non se disipará hasta a súa primeira visita a Suecia, unha vez casado con Cristina Ver, no ano 1972. Aquí quero facer un pouco, bueno, este é Carlos e o pai, este é o Carlos universitario. Cristina Ver, o coñecemento e o matrimonio con Cristina Ver e todo cambia a vida de Casares e abre as portas, nunca mellor dito, a Europa, porque el se casan menos de 3 meses e marcha xa nas vacacións a Suecia. Ali creo que tira 3 meses ou 4, pero logo despois o ano seguinte xa se pon a estudiar ese sueco, pero o ano seguinte xa tira 4 ou 5 meses. Descubre un mundo diferente, abandona toda a súa, digamos, a súa querencia marxista ou castrista ou incluso certa admiración por os países do oeste, mantén o seu galeguismo, pero cae redondo, abraza a socialdemocracia de corte nórdico, de corte sueco, evidentemente. O sea que Cristina é unha persona moi importante na súa vida. Aquí hai unha foto de Cristina pouco antes de casarse, saltando como un gato, como se fose aí saltando dun barco. Ela navegaba, era radiotelegrafista, e logo Cristina recén casada en Xinzo. Esta é a entrega do premio Facho. Este é Valentín Arias. En paz descanse. Bueno, e aí estamos no Casares non coleccionista, por aquí un pouco constructor de maquetas. Decía que é en Suecia cando hai un corte en Carlos Casares, na idea. Casares é un coleccionista de casualidades tamén, quero que entendades eso antes de entrar despois no coleccionista de materiales. Casares mantíñase informado dos pormenores teolóxicos e políticos da Igrexa a través de dúas revistas: Témoignage Chrétien e máis Information Catholique Internationale, polo menos. A maiores lía con toda naturalidade a Karl Rahner, a Hans Kung, a Yves Congar, que completaban a súa devoción polo pensamento de José Luis López Aranguren, que, como sabedes, logo protagonizarían ambos un episodio policial aquí en Compostela. Hai unha anécdota que conta Carlos, que un día do verán de 1963, 64, non é moi explícito, un automóvil sufre unha avería ao seu paso por Xinzo de Limia, onde estaba Carlos. Entonces chaman a Carlos para que sirva de traductor aos seus ocupantes, que eran un par de franceses que andaban de peregrinación a Santiago de Compostela. Como a avería era seria, ao final quedaron a comer na casa de Carlos e incluso quedaron a dormir, e un despois seguiu por outros medios, outro debeu quedar outra vez hasta que lle deran o coche. Despois dunha longa, bueno, Carlos comenta que estiveron falando, despois dunha longa conversa sobre isto, aquel outro, sorprendidos os visitantes polo coñecemento que mostraba Carlos, aquel mozo, sobre diversos debates eclesiásticos da actualidade, os viaxeiros ampliaron a presentación formal e comentaron que eran realmente. Un era o bispo Gabriel Marie Garrone, máis tarde cardenal Garrone, que tivo un papel estratégico no desenvolvemento do Concilio Vaticano II 2, 3 anos máis tarde. O outro era Monseñor Pierre Hauptmann, un nombre impronunciable. Hauptmann foi despois o encargado de recompilar e redactar e resumir o famoso esquema 13, o esquema 13º publicado como Gaudium et Spes, que é unha constitución pastoral do Concilio Vaticano II que abordou a situación da Igrexa no mundo e deu resposta aos importantes cambios sociais e políticos de mediados do século XX. Con Hauptmann mantivo Carlos Casares unha longa relación, como nos contou en varias ocasións. Pero volvamos ao rego, que é o do coleccionismo. Hasta aquí o que quería presentar é un grupo, unha selección de coincidencias, de anécdotas, de cousas raras que lle pasaban a Carlos Casares, sempre lle pasaban ben, porque el sabía de teoloxía, sabía de isto, e se non sabe desto, os señores siguen pa diante. É dicir, que moitas das cousas que el despois contaba están baseadas en feitos reales, improbables a maior parte deles, pero que sí sucederon. Como vimos, no ano 69, Casares comezou a coleccionar recortes de periódicos con noticias de prensa que trataban de feitos reais que el utilizara no conto como puras fantasías, a ver si coincidía. Por exemplo, nós temos unha na que se dá noticia dunha galiña no Perú que poñía ovos de cores. Un recorte. Nesto dos recortes de periódicos e revistas, un amigo de Casares mostroulle na súa casa unha colección particular que reunía noticias ben sorprendentes e curiosas. Como, por exemplo, un recorte informaba de que un militante socialista de Arbolete, Granada, morrera aplastado por un busto de Pablo Iglesias, desgraciadamente. Outro recorte falaba dun can de Franco, de Francisco Franco, que mordera un soldado da Guardia, do dictador, e que Franco mandou botalo fora do Pardo porque, segundo relataba o reporteiro, o xeneral dixera que si hoxe morde un soldado, mañá pode morder a un xeneral. Isto todo está relatado e contado por Casares nas marxes ou nas entrevistas que publicou por aí. Tamén coñeceu un carniceiro que coleccionaba libros de Marilyn Monroe. Presentaron nun hotel de Sitges e aseguraba ter perto de 300 volumes sobre a famosa actriz. E outro coñecido de Carlos, que non era do ramo, pero que tiña unha boa serie de libros de cociña, entre eles unhas cuantas pezas moi valiosas. A principios dos anos 90, cando comezaron a aparecer os CD-ROMs de alta capacidade que chegaban a almacenar miles de páxinas escritas, Mostráronlle a Casares nunha das feiras que iba, mostráronlle o primeiro CD que almacenaba 2000 volumes da literatura universal e que só custaba ao cambio de hoxe 16 euros. Debeu sentir un calafrío porque escribiu nunha marxe que consideraba que eso lle fastidiaba, porque decía que a idea de verme convertido nun coleccionista de obxectos raros feitos de papel, porque, e claro, estas manías son moi caras. É dicir, que Casares prefería claramente sucumbir a pasións máis baratas por mero sentido práctico. Así continuaba fixándose en extravagancias como, por exemplo, cando leía os seus libros, sempre la anotaba e logo falaba na marxe. Por exemplo, que lle sucedeu a Frank Damek, que conta Casares que en 1870 este home decidiu xuntar unha baralla de cartas, pero con naipes individuais atopados por aí, na rúa. Eso foi causa de que o trataran de idiota ao señor Damek, pero el 20 anos despois acabou a colección. A Carlos chámalle a atención, a Casares chámalle a atención cando escribe en defensa de Frank Damek en A Marxe do ano 94, que pouco antes de, cando se quedaban dúas cartas, o Damek encontrou na rúa unha baralla completa tirada, pero como non lle valía, tiña que ser de un en un, e colle, tirou ao lixo. E tirouse 10 anos máis, pero acabou a colección. É dicir, que isto nos fala moito da amor de Carlos por estas cousas pequenas, improbables, extravagantes, que a él tanto lle gustaban. E isto nos leva ao Principiño. Como recordades, o Principiño vive nun planeta pequeno, sempre fala de que isto é moi pequeno, moi pequeno, etc. etc. Pois o Principiño, de Petit Prince, foi traducido por Casares porque escoitou unha vez un disco de Gerard Philippe, que vos non vos acordades, era un home, un rapaz, non era un rapaz, pero bueno, un home moi guapo, que traballou en Los Ambiciosos de Luis Buñuel no ano 59, que foi o ano incluso que morreu, que tiña un cáncer a volta a París, que foi fulminante. Pois Gerard Philippe era o que recitaba o texto. Esa grabación está en YouTube. Antes era un disco, era unha adaptación fonográfica realizada no ano 54 na que Philippe estaba acompañado por Georges Pujoli no papel de Principiño. Este Pujoli foi quen máis tarde deulle voz a Tintín en varias series do cine e da televisión, e por outra serie de franceses e tamén pola fermosísima Sylvie Pelayo, que aínda vive, é unha señora maior, pero moi guapa. Comezou a traducir o Principiño durante o inverno de 1969 nun hotel de Viana do Bolo, onde se aloxaba, que ele estaba dando clase ali en Viana do Bolo. E rematou no ano 70, en decembro do ano 70, cando estaba en Bilbao. Curiosamente, no avión que conducía de Bilbao a Santiago, escribiu un pequeno texto explicativo sobre a súa iniciativa. Nos temos o que logo vos mostrarán seguramente, nos temos a libreta que guarda o manuscrito non completo, pero prácticamente, de O Principiño da traducción, escrita coa letra minúscula de Carlos Casares, e ao final pon: "No avión de Euskadi para Galicia, decembro de 1970, Carlos Casares". Aí escribiu unha pequena reseña biográfica e a explicación de por que lle deu por escribir de traducir o libro. Pero bueno, deste tema falarán mellor despois. Quería deciros que despois a Carlos Casares deulle por coleccionar non tanto libros como libros sobre o autor, sobre Saint-Exupéry. E que a colección dos libros que el tamén comprou, unha parte moi importante foron regalos dos amigos, que temos cartas, aí na exposición tedes a carta do Takekazu Asaka, que lle mandou dúas edicións polo menos, e logo lle daba explicación de quen traducira ao xaponés, etc., etc., que é moi interesante. Pero é que ademais, incluso unha tarde de verán, un crego de Ourense emigrado en Francia foi a tomar un café con Casares, presentoulle a Monsieur Mondesert, que é un bispo auxiliar de Lyon daquela, e fillo dun profesor de Saint-Exupéry que bautizara ao escritor de pequeno como Pic la Lune, debido ao nariz respingón que tiña o escritor. É dicir, outra cousa improbable que sucede a Carlos Casares e que a conta. Carlos era moi aficionado á fotografía, aí tedes a Cristina e o irmán de Cristina, que é un famoso fotógrafo. Suecia, en Estocolmo, ten unha revista moi bonita. A facilidade de Carlos para facerse con todo tipo, non só de historias, sino de materiales de colección, era as súas viaxes. Non trouxe unha foto, bueno, unha imaxe das viaxes que facía Carlos, pero por faceros unha idea, porque quedaba moi pequena, tabulei todas as imaxes nunha liña de tempo, e hai anos en que Casares sale do país ou ben a América ou ben a Europa catro veces durante un ano, é dicir, estancias a veces cando sale de unha semana, 4 ou 5 días, nun mismo ano. Desde o ano 98 hasta o 2000, aí está viaxando Cuba, vai a Chile, vai a... Esta, por exemplo, esta foto é en Baltimore, en a tumba de Edgar Allan Poe, con Joan Perucho. Joan Perucho, sí. Ha estado a Nueva York varias veces, a Chicago, etc. A Alemania, obviamente, sin contar as veces que vai a Frankfurt, a Feria de Frankfurt, a Venecia, o sea, a todas as ferias literarias normales que van. E así entramos na colección de trens, outra das grandes coleccións de Carlos Casares. Na Fundación custodiamos unha gran colección, non unha enorme colección como a que hai en Ourense, pero unha colección bastante potente, que nos denominamos a colección particular de trens en miniatura de Carlos Casares. Esta colección está composta por unha maqueta principal de 12 metros cuadrados e 100 metros de vías, en unha escala HO, logo hai outras escalas máis pequenas, logo vades a ver aquí. Esta é a... Non está ahora, si, ahora está bastante deteriorada. Esta maqueta acabou no ano 2000, finais do 2000, 2001, pouco antes de morrer, non creo nin que a disfrutara un ano. Pero bueno, é unha maqueta construída por el, preciosa. Ten un sistema digital con dous racks de codificadores, ten 40 locomotoras en HO, outras 40 locomotoras en escala Z, da marca Marklin, ademais de algúns trens completos, e ten 400 vagóns. Existen algunhas pezas de series limitadas e rarezas. O material de decoración consta de máis de 100 kits, algúns deles feitos a man por el. Incluso hai zonas de a estación, hai un teleférico que foi a última incorporación, hai varias pontes, e logo tamén ten un tren marca Payá da década dos 40, por aí anda, que debeu ser un dos seus primeiros trens. Cristian Casares, o fillo máis novo do escritor, contou en La Voz de Galicia no ano 2001, unha sección extemporánea que se titulaba El paisaje íntimo, contou a evolución desta querencia de Carlos Casares polos trens en miniatura. En Cangas, recordan os rapaces, a mediados dos 70 tiña unha maqueta no salón da casa que se desmontou para o traslado á casa de Vilariño, en Nigrán. Alí houbo máis maquetas variadas, pequenas e grandes. Houbo o proxecto incluso de construir unha que entrase nun maletín, decía Cristian. Estou citando as palabras de Cristian. Que entrase nun maletín para poder levala de viaxe. Isto ocorreu antes de decatarse por unha maqueta de grandes dimensións, que é esta. Estas son fotografías de escala HO, unha maravilla. Pero que esta maqueta que vimos de falar, con montañas, pontes, etc., que foi adiante só coa condición imposta por Cristina Ver de que se construíse fora da casa. Así se fixo, e esa maqueta aloxada nunha casoupa próxima á casa inspiroulle a Carlos Casares a idea de ir un pouco máis alá e construir unha no xardín, di Cristian, con vagóns de tamaño dunha ovella que pudese levar a unha persona paseando polo xardín. Casares respondeu, tivo que responder o día seguinte esta carta do fillo, esta nota, este artículo do fillo, porque decía que o iban a tomar por tolo. Decía, vamos a ver, el recoñeceu que resistira a tentación de mercar unha, non de fabricar, sino de mercar unha deses maletíns con maqueta incorporada que un día estivo a punto de comprar nunha tienda de Frankfurt. O caso era que el, ao final, a razón que dá é que, claro, eso era para levar, pero se el viaxa con unha maleta podía provocar algunha situación incómoda cando pasase ao aeroporto e que levaba unha estación dentro dunha maleta. Entón, el eso botou no para atrás e non comprou a tal. Arrepentiuse sempre, pero botouse para atrás. O caso da maqueta en grande para o xardín tamén foi considerado, pero non era verdad que tiña que ser do tamaño dunha ovella e que el non tiña pensado montarse ali, era simplemente para verla circular por aí. El tiña unha gran querencia por isto, por os trenes, de feito, ten algunha peza de valor, hai un vagón conmemorativo da reconstrucción da Frauenkirche de Dresde, como conta el no ano 96, é dicir, son series limitadas, numeradas, de certo valor. A colección de Carlos Casares estivemos a punto de colocala en Ourense, a fundación, patrocinada por Adif. Pero este non se ve moi ben, pero ese é un galpón, a mitad dun galpón, na estación de ferrocarril de Ourense, que estaba, bueno, estaba sin nada, medio lóbrego, había que tirar algunhas cousas, apenas serían uns 70, 90 metros cuadrados, e queríamos colocar aí tanto a colección, a maqueta restaurada, as maquetas pequenas e os vagóns, porque claro, non podes meter os 400 vagóns, non? Algúns terías que meter en vitrina. Pero aparte de eso, unha pequena biblioteca, porque Casares, igual que tiña a colección de Principiños, toda a parte do ferrocarril compraba libros e revistas relacionadas co mundo do ferrocarril. E iso nos daba para un centro pequeno do ferrocarril, pero bueno, onde se podían facer actividades para os nenos e a xente que pudese andar por ali para tomar o tren, pudese dar unha volta e ver como circulaba o tren, etc. etc. Eso non se levou a cabo ao final pola crisis, xa tiñamos máis ou menos todo controlado, tiñamos bueno, limpio todo, podía quedar unha cousa moi bonita, pero bueno, isto nos leva ás cámaras de fotos. É dicir, que Carlos, que el decía que solo tiña unha cousa que era unha cousa obsesiva, que era os tres, non é verdad, sabedes que tiña máis cousas. Pero as fotografías, guardamos bastantes cámaras, el era un fotógrafo persistente, tiña de todos tamaños, edades, e comprabas por todo sitio. Cando veu do ferrocarril, que chama o tren da literatura, do ano 2000, traía unha das maletas, estaba totalmente repleta de cámaras. Entón, el comentaba que o único problema foi, non sei, cando andaban por Hungría ou por aí, volvendo, que le preguntaba: "Pero usted como leva unha maleta chea de cámaras? É dicir, usted vive de, non? Eu colecciono cámaras". Bueno, deixárono pasar, pero é unha cousa extraña, non? Aquí o vemos limpiando. Esta é unha das pezas bonitas que ten. El teña varias Leicas, ten unha Leica antigua, unha das primeiras con reflex, vamos, de pequeño tamaño, unha maravilla. E, como vexo que aguantastes aí todos, pois eu quería faceros, non vamos a falar máis das cámaras de fotos, porque é a verdad que é demasiado, pero quería faceros un pequeno agasallo de Carlos tamén. Isto é un textiño que debe ser da época dos Escuros Soños de Clio, porque ten un tema parecido, xa veredes, e a mesma forma de escribir: "Tres historias eruditas para celebrar un Nadal". Isto publicouse, non se, bueno, é unha publicación non venal que repartiuse cunha festa de Nadal, con xamón, chourizo e tal, en Ourense, na región. Entonces, só ten tres cousiñas e vou vos ler a unha que é igual de corta que as demais, pero que ten a vantaxe de que nos explica a orixen dos famosos almendrados de Allariz. Di así, titúlase "Antonius Ludovicus Fandinus de Roma". E di así: "Sobre os famosos almendrados de Allariz non existen desgraciadamente referencias documentais, pero unha longa tradición que don Vicente Risco recolleu antes da guerra pon a orixe de tal lambonada na ciencia reposteira dun soldado romano da Legio Sexta, chamado Antonius Ludovico Fandinus. Parece ser que o tal Fandinus, home de bon dente e non mala moa, salvou aos seus compatriotas dun perigo certo e das calamidades da derrota, gracias a unha afición aos deleites da cociña. Atrapada a gloriosa sexta nunha emboscada polos aguerridos e temibles habitantes do Vicus Arnoiensis, xerme da futura Allariz, e cando xa fora prácticamente anulada toda a poderosa maquinaria bélica romana, non quedaba outra saída que unha deshonrosa capitulación. Foi entón cando ao Miles Fandinus se lle ocurriu o recurso da lambetada, que xa empregara con resultados positivos na Dacia e nas fronteiras do Danubio con outros bárbaros. Conseguiu con rogos e co inxenio dunha tregua de 2 horas, durante as cales fabricou dúas sacas grandes de almendrados, que enviou por un propio ao campamento enemigo. Probados, as almendrados depuseron as armas. Glotonamente entregados al regalo de un paladar nunca antes tan dulcemente acariciado. Ayudada la fiesta con bebidas especiales del país, pronto os romanos tiveron o camiño libre para emprender a marcha e alonxarse do peligro. Cando baixaban cara ao val de a Rabeda, desapareceu o soldado Fandinus, de que nunca máis nin os superiores nin a súa familia tiveron noticias. Asegura a tradición que foi secuestrado polos nativos, para que non fuxira con aquel segredo sin duda recibido como presente dos deuses de Roma. Os seus descendentes todavía continúan hoxe en Allariz a difícil arte herdado da maestría do seu glorioso antepasado. Unha mostra a ten o lector ante os ollos, que quere decir tanto como tela dentro da boca, porque iban os almendrados de Allariz. E aquí acaba este conto. Solo decir que efectivamente hai un restaurante, Casa Fandiño, en Allariz, que fai referencia, seguramente isto era amigo deles, fíxolle esta gracia. Poderíamos entrar noutra cousa, pero eu creo que é mellor deixalo para outra vez e agradézovos a paciencia e dou as gracias por invitarme. Ahora estamos, claro, ahora como non temos moito tempo e poucos cartos, o que estamos facendo é, estamos intentando montar unha exposición fotográfica de fotos tiradas por Carlos Casares. El, cando compraba unha máquina, a probaba con fotos, como se facía antes, eran máquinas non eran electrónicas, polo tanto, pues, bueno, hai que andar con cuidado porque te costa diñeiro. Hai probas boas, probas malas, pero hai unha serie de fotografías moi, moi bonitas, moi boas. Por exemplo, el sacaba moitas fotos a muller e aos fillos, logo sabedes que el ten unha guía, ten varias guías, a Gas de Lugo, ten realmente unha guía de Santiago, ten unha guía de Pontevedra, a provincia de Pontevedra. As fotos da provincia de Pontevedra son del, algunhas tamén de Víctor Vaqueiro, creo, pero realmente a maior parte son del. Vamos a intentar facer, bueno, coller 40 ou 50 fotografías que ahora están digitalizadas, gracias a un convenio, e hai que sacalo porque hai cousas moi bonitas, incluso tamén fotos que lle sacou Cristina a el, diversas, bueno, algunhas destas son de fotógrafos profesionais de La Voz ou del Faro, pero outras son sacadas por Cristina. Hai cousas moi bonitas, sí. O que necesitamos é cartos para enmarcalas. Nós temos unha carpeta de todos os libros que lle mandaban, se foi separando para unha carpeta os papeles que iban dentro. Había libros que non teñen nada que ver co Principiño, que iban escritos por os propios autores, algúns libros, bueno, tens que admitilos, pero había libros de regalo que ponía nombre e apellidos e tal. Por exemplo, o xaponés era moi explicaba isto foi tal, el sabía quen era, deu nomes e apellidos, era un profesor de industriales ali en Tokio, sí, está aí. É dicir, logo el tamén preguntaba, ha escrito de, pues, regaloumo fulanito, tal, tal. El anotaba eso. Claro, e incluso na revista co manuscrito da traducción do Principiño, el ten outras notas. Dá a sensación de que é unha persoa bastante meticulosa e en relación a eso tamén fiando coa súa colección de maquetas, que é impresionante, entendo que dame a impresión que pola personalidade se cadra el tamén ten unha biografía das maquetas, de cando comprou que cousas. Sí, aparte hai facturas, guardaba as facturas. Guardaba todo eso. Claro. E eso non está compilado en ningún sitio. É moi interesante. Está compilado, pero vamos a ver, o problema do que o chamamos o arquivo personal de Carlos Casares é a súa morte. É dicir, el cando faleceu tiña tres despachos abiertos, entonces o problema cando tes que recoller nun mes o despacho de Galaxia, porque Galaxia ten que seguir funcionando, o Consello da Cultura Galega ten que seguir funcionando, pois non sei, pois tería cousas, logo pois na súa casa, logo pois estaba seguramente pois na academia, estaba sempre tamén facendo cousas para a academia e hai cousas que estaban misturadas, estaban como cruzadas, é dicir, podes encontrar unha carta o que tiña no despacho de Galaxia, que é unha carta personal sobre un libro que lle mandan. Ao revés, na súa casa tiña cousas que tal de Galaxia. Era unha mistura, no Consello tiña cousas que lle mandaban ao Consello como Carlos Casares. A xente non identificaba moi ben o Carlos Casares institucional, o Carlos Casares escritor, o Carlos Casares director xeral de Galaxia. Entonces, a veces mandaba e el andaba cargado con todas as cousas. Entonces, o que se fixo foi meter as cousas en caixas, baleirar físicamente os caixóns e logo guardalo en caixas esperando a ver que se pudese facer. Eso se fixo hai anos, deixou de facerse, logo cando entrei eu de director aí xa 5 anos, a verá, por lo menos, volvimos a retomar o tema e pasamos á parte de digitalización. Entonces, gracias, bueno, levamos un ano e pico, xa para dous, coa Facultade de Filoloxía, coas profesoras Yolanda Granes e Ana Luna e máis xente, sacando, por exemplo, ti non sabes a cantidad de cartas que hai ali. Unha parte delas el foinas metendo en unhas carpetas verdes, nunhas fundas, e iba anotando eso, pero bueno, unha vez que faleceu xa quedou a cousa tal. Pero tampouco guardaba un orden de decir que isto, pois, é do ano 82, tiñas cousas do 90, do 2000, do 2001, do 73, pero el guardaba prácticamente todo. Entonces, eu recordo, eu polo menos en estes anos debía dar unhas tres ou catro voltas as mismas caixas, sacando por aquí, porque hai facturas de libros, o sea, sabemos os libros que compraba Casares para a súa biblioteca particular, canto lle costaba e a quen lle comprabas. Eso vai para unha caixa. A xente que lle comentaba cousas da Marxe, eso vai para un saco tremendo, porque hai xente que lle comentaba ou que lle correxía datos, eso é outra cousa. E logo está toda a parte, estaba suscrito a revistas suecas e alemanas de ferrocarriles, de maquetado. E logo el ten algunhas cousas con notas. É dicir, eso é un traballo de anos e dedicación. Logo hai cartas de outro tipo, o sea, todas as cartas que ten relación coa Marxe, xa digo, co tal, e logo cartas de amigos, de xente, de proxectos que ten relacionados coa editorial, edicións. Home, outro día, ahora que se vai editar el Ulises, a traducción, a versión galega de Ulises, pues, podemos seguir a quen lle encargou Casares, ou quen lle ia encargar o Ulises, se non fose porque, claro, o neto de tal, pois era un señor así moi complicado e non deixaba e pedía moitos cartos. Pero te pode seguir toda. Pero claro, o problema sigue sendo ir facendo filtros, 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 filtros. E sempre aparecen cousas constantemente. Eu as teño totalmente tolas, porque cada vez que veñen por ali aparece unha cousa, pero que parecía que estaba xa pechado, resulta que aparecen tres cartas. O sea, por exemplo, tamén hai moitos papeliños anotados que el, por exemplo, o típico que estás tomando un café, se te ocurre algo, te anotas aí, o guardas aquí, e logo non sabes onde a metes. Todo eso, revisando, sale bueno, unha personalidade complexa e unha personalidade que non é nada, o sea, non é extemporáneo que o preparas cando te dá gana. O sea, Carlos, que sempre negaba que el fose un apasionado coleccionista, no fondo era un coleccionista, porque el mismo, al final, pero recoñézcote tal. Bueno, comprei unha máquina outro día, non sei que. Ahora teño un non sei que, pois un libro novo. Home, un coleccionista. E outro día fala: "Teño un Ulises de aí que xa vos contarei que, bueno, non importa como chegou ás miñas mans, pero é o número 250 e tantos, de 300". É dicir, é unha persona moi. E logo o que parece, cando eu estaba preparando isto, a parte da iglesia, a parte é moi importante na vida de Casares, pero é que están nos libros. Pero claro, eu non chego, non sou profesional, eu non sou un crítico, pero é moi raro, quizás si vas falar desa época, como el fala hasta a última novela, tes que meter a iglesia e o cristianismo no medio, porque non queda outra. A mellor a partir de aí, ou as novelas que están facendo agora, pois moita xente non viviu eso, pero os que vivimos, eu, sin ser, digamos, de xeracións posteriores a Casares, aún recordamos moitas cousas, leemos perfectamente moitos signos que nos pasaban a nós, a mellor non unha maneira tan brutal, pero sí, pero é moi importante do cristianismo e o ves, e as cousas que lle pasan e as cousas que conta, é moi interesante, realmente.